Ola, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á Comisión Informativa de Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego no día de hoxe, 23 de xaneiro de 2020, ás 17 horas. Como primeiro punto da orde do día temos a aprobación da acta anterior correspondente ao día 12 de decembro de 2019. Non sei se teñen algunha consideración coa acta. Pois entendemos aprobada por unanimidade, entón. O punto número 2, a moción do BNG a favor da xestión pública directa do futuro CAP público de Ourense. Toma a palabra don Bernardo Varela, do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, pois boas tardes, antes de nada, e despois non vou ler a moción porque todos os grupos dispoñen dela, pero si facer referencia aos puntos de acordo que aquí se traen, indicar que esta moción ven da mau da plataforma ProCap de Ourense, é dicir, que está falado polas familias. Incluso penso que iban a determinar se eles querían intervir, como se ten feito en outras ocasións, ser eles os que defendan a moción, posto que, de algún xeito, nós neste caso simplemente damos traslado da súa reivindicación. O primeiro punto é: o Pleno insta a Xunta de Galiza que garanta por escrito a que o centro público será de xestión exclusivamente pública directa. Isto é moi importante, posto que aquí saben que as familias, neste caso, sempre se teñen mostrado partidarias de que sexa claramente xestión pública, porque o compromiso que ten adquirido a Xunta de Galicia é que sería un centro público, pero a xestión aí sempre é onde hai unha desviación, por así decirlo, posto que nunca se chega a concretar que esa xestión vai a ser pública, sino que o que se dá a entender é que será a través de unha asociación, unha fundación, etc. E as familias o que nos expresan claramente que queren que sexa unha xestión pública, porque ademais así o é nos outros 3 centros que hai nas outras 3 provincias galegas. O segundo punto, o Pleno insta a Xunta de Galiza a realizar unha modificación de créditos aos orzamentos da Xunta de Galiza para que garanta a súa xestión pública directa a través da contratación de persoal público, disponibilizando os fondos precisos para pôr en funcionamento e sendo inmediato o servizo público directo, tanto para o pago da contratación de persoal como para dotar do equipamento preciso ás instalacións e non ter que agardar un ano maiores desde a finalización das obras. Este punto tamén resulta interesante, posto que unha das preocupacións que tamén trasladan as familias neste caso é que agora mesmo vaise rematar a fase de licitación, está aí, supoñemos que se comezará as obras de construción no primeiro semestre deste ano, pero no seu momento a Consellería adquiría o compromiso de facer a licitación conxunta do equipamento e o que sería a obra. Cando se fixo a licitación vese que non, que somente se licita o que sería a obra, e claro, o que din eles é que nun centro da complexidade que supón para a dotación de orzamento, de equipamento, evidentemente, se agarda a facer a licitación do equipamento a rematar a obra, pois estaríamos falando outra vez de xa pospoñer algo que ven sendo posposto ao longo de moitos anos, desgraciadamente. Terceiro punto, o Pleno insta a Xunta de Galiza a realizar unha convocatoria urxente de concurso de oposición para a selección inmediata de persoal que garanta a disponibilidade de persoal público cualificado nada máis remate en as primeiras fases do proxecto. E cuarto punto, o Pleno insta a Xunta de Galiza a garantir a participación efectiva da plataforma social no proceso de construción do novo CAP de Ourense para garantir que se acometa conforme as demandas acordadas, así como para garantir que o futuro centro de atención ás persoas con discapacidade CAP de Ourense será de xestión exclusivamente pública e directa. Bueno, a maiores disto, eu creo que sería bo tamén aprobar esta moción por outra cousa, e é recordarlle á Xunta que este compromiso ven de moi longo. Alá polo 2016 o conselleiro José Manuel Rei Varela, que era o conselleiro naqueles intres, despois de unha importante mobilización social, a sinatura de todos os grupos presentes, incluídos os grupos que agora mesmo forman parte do grupo de goberno, o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, pois se conseguira que eses compromisos da Xunta de Galicia, e daquelas o conselleiro, son palabras textuais del, afirmaba que para 2018 estaría ese centro xa en funcionamento. Ademais, comprometía a súa palabra nesto. Resulta evidente que estamos en 2020 e que non é que non este en funcionamento, é que aínda non se puxo a primeira pedra.
que despois eso xa sabemos que as obras tardan. Temos como referencia o AVE, esperemos que esta non sexa a referencia, esperemos que sexa outra forma de executar esta. Pero bueno, en calquera caso sí que creo, consideramos desde o BNG que estaría ben recordarlle á Xunta que este é un tema que leva desde 2016 con compromisos, e que efectivamente a día de hoxe pois o que se visualiza é que se deron uns pequenos pasos, pero falta moito para chegar a algo que en outras provincias galegas leva máis de 10 anos a funcionar. Por lo tanto, consideramos que a provincia de Ourense terá os mesmos dereitos que o resto das provincias galegas, e estes rapaces en concreto pois son un colectivo que necesita unha especial asistencia, eles e, por suposto, as súas familias, que son os que fan agora mesmo de coidadores. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, pois damos a palabra a doña Monse Lama de Ciudadanos. Moitas gracias, boas tardes a todos. Eu, xa vou adiantar que vou a votar a favor desta moción porque considero que xa non é unha moción de partido, sino máis ben o BNG actuou como un órgano transmisor do que eses pais necesitan para os seus fillos. Considero que nos o que temos que facer é escoitar e trasladar e dar esa resposta axeitada ás necesidades destes rapaces e rapazas. Por lo tanto, van a contar co apoio do Grupo Provincial de Ciudadanos para todas estas iniciativas que recollan os dereitos e necesidades destes rapaces e rapazas. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia Orensana, don Miguel Caride. Gracias, boas tardes a todas e a todos. Ben, eu teño absolutamente claro que este centro ten que ser un centro que preste un servizo 100% público. Todas as prazas teñen que ser prazas públicas, xuxeito a prazos públicos, sistema de listas e de accesos públicos, criterios de estándares de calidade públicos, control para a administración público. Non me cabe a menor dúbida. Si me cabe a dúbida de que poda ser máis eficiente o mera cuestión relativa á xestión directa ou xestión indirecta. Non o sei, habrá que valorar no seu momento cal é o modelo de xestión que faga que isto se poña en marcha canto antes e que faga que o servicio teña maior calidade e maior efectividade. Si se salva todo o demais que dixen, se se salva a condición absolutamente pública do acceso, do control, dos prazos, a xestión non debería interferir para nada en todo o demais. Por lo tanto, en principio, mentras profundizamos neste tema, a mellor hasta se podría plantexar algún tipo de emenda neste senso, vamos a facer reserva de voto. Moitas gracias por o Partido Socialista. Sí, nos coincidimos plenamente co fondo da moción. Consideramos que isto ten que ser público, pero tamén a xestión tamén ten que ser pública. E isto deixará claramente ante dúbidas que nos mostra día si non a Xunta de Galicia. Entonces, plazos, creo que xa non podemos demorar máis este tipo de actuación por parte das familias, é dicir, a inquedanza é a que é, e a xestión creo que en ningún momento debemos mostrar ningún tipo de dúbida, tanto no funcionamento como na xestión do mismo. Entonces, nós vamos a votar a favor desta moción. Moitas gracias. Bueno, pois por a nosa banda, o Grupo de Goberno, vamos a facer de reserva de voto para o Pleno. Coincidimos absolutamente coas palabras que don Miguel Caride pronunciou respecto ao seu plantexamento, e en base pois a que poidamos ver de que forma ou a través dunha emenda ou porque podemos ter esas mesmas dúbidas. Estamos convencidos de que é un centro que debe ser 100% público en todos os sentidos, e así se manifestou xa dentro desta casa noutros momentos. E tamén, bueno, o que non pode ser un problema para, digamos, dilatar, nin enfangar, nin confundir a sociedade, é o tema do que sea a xestión final de un centro, que nada garantiza en ningún momento que sea pública pode ser mellor que sendo privada, sino que sí que se garantice que sea un centro público, e o tema da xestión é o que en un momento dado pode ter máis dúbidas, pero aínda así o noso posicionamento claro o reservamos para o Pleno. Sí. Bueno, eu insisto que neste caso son as propias familias as que o piden,
e as propias familias, desde logo, deben ser as que teñen unha maior experiencia, porque evidentemente non viven nun mundo aislado, sino que están en contacto con xente de outras provincias, incluso as outras 3 provincias galegas, e saben perfectamente por que solicitan e insisten unha e outra vez nesa xestión pública directa. E cando falamos desto, sexamos sinceros tamén, é como na sanidade. Ao final, todos, sobre todo cando se trata de algo realmente serio, queremos que os profesionais que nos tratan, que nos atenden, sexan os da sanidade pública 100%. Entre outras cosas porque hai en xeral outros medios e por moito que unha fundación ou unha asociación teña todas as boas intencións do mundo, evidentemente sempre se garante dun xeito moito máis garantista, por así decirlo, cando se trata dunha xestión pública que non vai ter nunca outro tipo de interferencias, independentemente incluso de quen este no goberno, posto que o persoal vai a ser público e, polo tanto, vai ter unha capacidade moito maior de xestión e de decir o que pensa e o que ve, porque ás veces en ese outro tipo de institucións ou asociacións, pois o propio persoal non é non pode manifestarse dun xeito tan libre como pode facer o persoal público. E, insisto, ao final, isto de algún xeito é trasladar ese interés das familias e, considero que debería ser respetado porque, como indico, ese é o modelo de xestión que está a funcionar nas outras 3 provincias galegas e non sei por que non debería funcionar na provincia de Ourense. Nada máis e moitas grazas. Por parte de Ciudadanos, por o Grupo Socialista. Sí, eu quixera facer un matiz, porque realmente despois de escoitar parte da intervención do señor Caride e máis de vostede, é dicir, é cando se ve máis necesario que nunca a presentación desta moción. É dicir, eu, si é unha práctica habitual o facer, digamos, algún tipo de emenda a unha das mocións que se teña presentado por distintos grupos, eu só espero de que neste caso tan sensible non se cometa ese mesmo error de presentar unha emenda que desvirtúe, digamos, a moción que neste caso presenta o Bloque Nacionalista Galego, simplemente. Pois, tomando en conta todas as consideracións, pola nosa banda non temos máis que aportar neste momento. Creemos que hai que deixar que os tempos corran, que se inicie de unha vez, que é o máis importante, a construción deste centro. Non podemos pôr as portas antes das primeiras pedras e deixemos que as cousas empecen a tomar o seu curso. Si é importante darlle voz a esta plataforma, como a todas as plataformas que con tanta sensibilidade loitan, neste caso, por a saúde e por o benestar dos seus fillos, que son, en última instancia, as persoas que a nos teñen que preocupar, que son os usuarios que vai a ter ese centro, e independentemente diso e respetando absolutamente o contido do texto da moción e que é presentada, e como vostede mesmo dice, don Bernardo, por unha plataforma independente e non política, intentemos todos non xogar a facer un xogo político con algo que é tan sensible para as vidas e as familias das persoas, tanto no que sea posicionarnos nun sentido como o que sea ao mesmo tempo deixar que as cousas se fagan e se fagan con seriedade. Todos máis ou menos seguimos os diarios, vemos a prensa e vemos as declaraciones que se van facendo. Non somos máis dilixentes intentando, como lle digo, poñer as portas antes que as primeiras pedras. Non o vamos a facer mellor por eso. A posición desta casa xa quedou no ano 2016 claramente reflexada nas actas do pleno de novembro dese ano que estou citando, por o que non mudou nada. Non fagamos nos política coas necesidades das persoas, e isto ven a colación un pouco do que tamén pedía o compañeiro do Grupo Socialista cando nos pide que si fose acaecido facer unha emenda, pois que esa emenda non desvirtuase o sentido da mesma moción que se presenta. Nese sentido, creo que todos os que estamos aquí somos moi sensibles co tema, que é un tema dos que, francamente, e isto é unha opinión personal, penso que deberíamos sempre despolitizar para poder ser todos garantes de que as cousas se fagan da mellor forma posible para que os usuarios finais, que son os que necesitan, lle cheguen na medida e nas condicións que lle ten que chegar. Se non hai máis intervencións, pasamos á votación deste punto. Votos a favor da moción do BNG.
Votos en contra? Abstencións? Terceiro punto, mocións de urxencia, non se rexistrou ningunha. Non sei se temos, non. Cuarto punto, rogos e preguntas, tampouco se temos ningún rogo, ninguna pregunta por escrito. Pasamos a darlle a palabra a dona Montse Lama, que nos formaliza verbalmente unha pregunta, ou un rogo, non sei. Grazas. Vou aproveitar este apartado de rogos e preguntas, pero para generalizar en todas as comisións, xa que saliu o tema a colación, o tema das emendas de sustitución. O dixen no último pleno e o vou a lembrar porque penso que entre todos debemos cambiar esa situación. Como vostedes saben, tanto o Bloque Nacionalista Galego como Democracia Ourensana e como Ciudadanos só temos dereito a presentar unha moción ou a registrar unha moción por cada pleno. Se as emendas de sustitución sustituyen unha única moción que presenta un partido, o traballo dese partido que leva ao longo de todo o mes, tanto para as comisións como para o pleno, queda completamente desvirtuado. Sei que non ten nada que ver o tema que estou falando coa comisión que estamos falando, pero ten que ver con todas as comisións informativas e cos plenos en sí e con funcionamento. Entonces, me parece importante que me escoiten e que valoren o que lles quero transmitir. Eu o que quero transmitir é que ao mellor o secretario da Diputación pode de alguna maneira intentar xestionar un tema que nos parece que é un pouco injusto, porque xa nos quedou claro que seguramente Democracia Ourensana e o Partido Popular presentarán unha emenda de sustitución á moción do Bloque Nacionalista Galego, polo tanto, o traballo, neste caso, do meu compañeiro, me dá igual o partido político, neste caso, o meu compañeiro do BNG, o seu traballo vai quedar completamente desvirtuado e vai a quedar aprobado unha moción máis do grupo de goberno, sin que quede aprobada ou non aprobada unha moción dun grupo da oposición. Polo tanto, quero que este rogo se traslade a todas as comisións informativas porque ha caído para cada unha delas. Sinto haber utilizado este tempo para isto, pero creo que é importante e necesario. Gracias. Bueno, pois tomamos nota de ese rogo, pero lle recordamos que isto está regulado por Reglamento Orgánico de Funcionamento e que tampouco vostede anticipe os pensamentos nin de Democracia Ourensana, non sei se falo por parte del ou do noso ou por a nosa parte do Partido Popular, do que vayamos a faer. Se toma nota dese rogo e non sei se ten algún rogo ou pregunta máis. Sí, don Bernardo. Bueno, eu por un lado entendo perfectamente o que di a voceira Montse Lama, máis que nada porque o que sí que parece lóxico, de feito no Concello onde nós estamos, pois así se fai, é que unha moción pode ser aprobada, consensuada ou rechazada, pero ten esos tres valores, non efectivamente un pouco que non digo que vai a ser este caso, pero que se presente unha moción e acabes dicindo todo o contrario que quere dicir o propoñente, porque a verdade é que eso entra un pouco en conflito co propio sistema democrático. Pero xa digo que non ten por que ser neste caso. Despois, un rogo que sí que faría é si cando estén, porque supoño que eso terá o seu proceso, os datos do ben ourense que xa nos facilitaran no seu momento, da tarxeta, dos fondos que se aportan para os recén nados na provincia, pois os datos, os finais de 2019, cando estén a disposición, pois se nos poden trasladar. Nada máis e moitas grazas. Ben, tomamos nota e se lle pasará da forma oportuna esos datos. Algúnha pregunta máis? Pois non habendo máis rogos nin máis preguntas, damos por finalizada esta comisión de reto demográfico, igualdade e benestar. As 17:22 minutos o día 23 de xaneiro de 2020. Moitas gracias a todos.